A Antega, en colaboración co Concello de Ribeira, promove varios cursos na aula CEMID sobre WhatsApp, pulseiras electrónicas e ferramentas de comunicación coa administración. A inscripción xa está aberta na aula CEMID ubicada na rúa Cubeliños 20, baixo ou ben a través da páxina web. A aula CEMID de Ribeira vai dar cabida ao longo das vindeiras semanas a 4 accións formativas gratuitas coas que perfeccionar o manexo das novas tecnoloxías, tales como WhatsApp, pulseiras intelixentes cuantificadoras e ferramentas de comunicación coa administración electrónica, ademais dunha charla adicada ao aforro da factura eléctrica. O curso O chat máis popular, Aprenda a utilizar WhatsApp, terá lugar o 29 de outubro de 10:30 a 1:30. No mesmo trataránse as características e funcións principais, novidades da última versión, compartir información en distintos formatos, funcións de chamada e videochamada, grupos e listas de difusión, trucos, axenda e WhatsApp no ordenador. O segundo curso, Non gardes colas, comunícate coa administración electrónica, terá unha duración de 6 horas e celebrarase os días 29 e 31 de outubro e 5 e 7 de novembro, de 4 a 5:30. Os contidos terán que ver co DNI electrónico, os certificados digitais e a chave 365. Dalle luz a túa factura, bono social eléctrico e outras cousas. É o terceiro dos cursos previstos, unha charla informativa prevista para o luns 5 de novembro de 12 a 1:30. Comprende nos temas a tratar, a túa factura electrónica, medidas de aforro no gasto eléctrico, como facer unha reclamación a unha compañía, tarifas con desconto como bono social e axudas específicas a consumidores vulnerables severos en risco de exclusión social. E por último, curso sobre pulseiras intelixentes cuantificadoras, sinxelas e moi prácticas para coidar a túa saúde, que se desenvolverá o martes 6 de novembro de 4 a 6. Nos contidos destacan hora e tempo, contapasos, control de exercicio, pulsacións, calorías, estadísticas de sono, notificacións en pantalla, análise de sono e datos históricos. Disporase de 3 pulseiras para facer probas entre os asistentes. As actividades están promovidas pola Antega, coa colaboración do Concello. En todos os casos, compre inscribirse na aula de CEMIT, ubicada na rúa Cubeliño 20 baixo, ou ben a través da súa páxina web.